Do 1 ao 24 de outubro, a aula CEMIT de Ribeira acollerá o curso preparatorio para a obtención do certificado COMDIX no nivel de iniciación, para o que poderán facer os exames os días 29 e 30 do mesmo mes. En paralelo, desenvolverase tamén un curso de informática básica, así como un taller de banca digital e un curso de descarga de aplicacións en todos os dispositivos. Do martes 21 ao xoves 23 teremos un taller que se chama A miña banca digital, fácil e segura, da Manda Amtega. Durante estes cursos, que xa se fixo algún similar anteriormente, o que se enseña a xente a facer un bo uso do que son as ferramentas a través de apps, caixeros ou webs, para que non sufran ningún tipo de problema. Se centraliza en 3 bloques: seguridade, a práctica cos bancos online, para que a xente teña esa normalización no seu uso, e o práctico cos caixeros automáticos a través de simuladores. Pois está todavía unha serie de xente que non se sinte cómoda facendo uso deste tipo de aparatos. Seguiremos o luns 27 con outro curso que se chama Aprende a descargar apps en todos os dispositivos, porque detectamos que a xente maior quere obter cada vez maior coñecemento no uso de o que son os terminales móviles. En novembro, a demanda dos usuarios subirase o nivel de especialización. Así, ademais da preparación do nivel intermedio do COMDIX, desenvolverase entre o 3 e o 24 de novembro un curso de informática avanzado que inclúe formación en inteligencia artificial. Faremos unha cousa que pouco a pouco está tomando cada vez máis presencia dentro do que é a nosa sociedade, é unha formación en inteligencia artificial, en IA, os conceptos básicos e as ferramentas da IA, de ofimática, xeración de imaxens, a presentación con IA, todas as precaucións e a seguridade tamén que hai que ter a hora de empregar este tipo de seguridade. Os exames para a obtención do COMDIX intermedio realizaranse os días 26 e 27 de novembro.